A Esquerda insta hoxe a devolución deste proxecto de lei por non compartir sustancialmente o fondo da cuestión que plantexan, sobre todo porque o modelo que están incorporando no título desta pretendida norma nada ten que ver realmente co contido da norma, que vou me explicar despois, pero no que atinxe ás emendas parciais que xa temos formuladas, supoño que coñece vostede que formulamos 65 emendas, e xa que vostede incitaba aquí a ese diálogo, mesmo pois a que haxa, non? Unha escoita activa por parte do grupo mayoritario da Cámara, esperamos que nesta ocasión pois teñan a ben, cando menos, escoitar ou estudar as propostas que facemos, insisto, en 65 emendas que sean debatidas noutro íntegro. Estaba a falar de que non compartimos en absoluto o fondo da cuestión que vostedes esbozan nesta norma por varias razóns, non? A primeira é certo que supoño trae causa de unha obriga ou dunha suxestión por parte do Goberno Central na recente publicación no pasado ano da Lei de Transparencia e de Goberno do Conxunto do Estado. Pero é certo, señor Rueda, que dende a publicación desta norma, en 2013, tomeime a molestia de examinar e estudar todas as normas semellantes a que hoxe trae vostede aquí hoxe, e de prácticamente varias das autonomías de todo o conxunto do Estado, pois Andalucía, Extremadura, o País Vasco, Navarra, bueno, as que vostede quera, é a verdade que o contido da norma que propón o seu gabinete ou vostede mesmo sorprende a esta voceira. Sorprende porque nada ten a ver, insisto, con o texto que é traballado e que foi aprobado noutras das administracións públicas ou noutras das comunidades autónomas, mesmo algunha delas do Partido Popular. O texto, o título, si é semellante, pero que o título, cando fala de a Lei de Garantías de Servicios Públicos, supónse que poñerá o acento xustamente na parte do administrado, na parte da administrada, na garantía dos dereitos que no día de hoxe semellan que non están a ter a outra parte ou a parte máis feble da administración, que xa de per se está rexida, como sabe vostede, polo principio do autotutela e, por tanto, ten xa unha posición de fortaleza frente ao administrado ou administrada no noso país. Pero non solamente é eso, é que do que se trata con estas normas é, por unha banda, de facer cristalina a administración pública, facela non só na prestación de servicios públicos, senón tamén no que atinxe as axendas públicas dos gobernantes, que señan, digamos, que como unha modo de espello permanente no que podamos comprobar que o que se está a facer por parte de todos os gabinetes, neste caso da Xunta de Galicia ou mesmo tamén do Parlamento ou desta Cámara, non? Pero hai un elemento sustancial de esa outra parte que se supón que tiña que ter a centralidade nesta norma, que é, insisto, as persoas administradas, que justamente ten que ver con mudar a maneira de facer políticas. Nestes tempos que estamos a falar de rexeneración democrática, o que sería correcto serían dúas cuestións centrais que fan moitas das restantes autonomías do noso Estado. Unha, achegar a administración á cidadanía con a incorporación de novas praxes que non están recollidas ni propostas neste proxecto de lei, e, por outra banda, caminar cara a un achegamento ou unha mudanza de novas formas de facer políticas, sobre todo radicadas na chamada democracia participativa. Nada de eso, señor Rueda, está recollido neste texto, por tanto, sin lugar a dúbidas, a Alternativa Galega de Esquerdas non vai a apoyar e vai pedir a devolución desta norma porque non satisface, digamos, que os desexos ou as expectativas que incorpora o título da mesma. Pero insisto, calquera norma que poda vostede estudar de outras autonomías poderá comprobar como, desde logo, as fórmulas son ben distintas. Moitas delas falan de gobernos abertos. Aquí vostedes non incorporan, a verdade, eu espero que nos admitan despois no debate de emendas parciais alguna emenda, porque se tratará de que non solamente, insisto, coñezamos o que acontece nos servicios públicos, non que tamén, aparte da Xunta de Galicia, pero tamén dos parlamentarios
parlamentarios e parlamentarias pois se coñezan as axendas, a cidadanía poda facer un control permanente do que se está a facer por parte dos gabinetes, insisto, desta Cámara e tamén da Xunta de Galicia, cousa que nada de isto de fórmulas de gobernos abertos hai por parte da Xunta de Galicia. Pero despois se incorpora esta norma un debate que semella que non é creíble no noso país, señor Ruta. Vostedes esbozan moi de pasada distintos elementos que teñen a ver coa transparencia da administración pública, pero non resultan creíbles, señor Ruta. Esta voceira que está a falar nestes intres, como sabe, está instando aos tres entes da Compañía de Radio Televisión Pública de Galicia, está instando a coñecer pois datos que deberían de ser públicos, como son as retribucións directas e indirectas, dietas e demais, que supoño que serán perfectamente coñecibles, que perciben os membros do Consello da Radio Televisión Pública de Galicia, mesmo membros, como sabe vostede, o señor Iravedra, que están sendo nestes días imputados seguido unha instrucción frente a él por parte dos xulgados de Lugo. Nos sabemos, señor Rueda, que ese señor Iravedra, nos seus 20 anos de estadía nese ente privilexiado, percibiu máis de 2 millóns de euros de emolumentos públicos. Bueno, pero eso coñecémolo oficiosamente, señor Rueda. A razón está, nos temos, creo que un bo equipo de economistas que traballaron con nos os orzamentos e de verdade non somos que de coñecer un orzamento público que acaban de aprobar pola mañán cales son as retribucións desas tres sociedades que compoñen a Corporación da Radio Televisión Pública de Galicia. Por tanto, señor Rueda, de que transparencia nos están a falar? Supoño que teremos que acudir aos xulgados para que sexamos capaces de pues, coñecer algo que debería de ser público. Por tanto, en un elemento central como é o propio orzamento, vostedes fan da calculada opacidade a súa fórmula de xestión. Pero non solamente eso, que fíxese, vostedes, cando están dicindo, e de verdade que me tomei a molestia de estudar outras normas de outras autonomías, ninguna delas ten a desvergoña de dicir que esa lei de garantía da calidade de servicios públicos e boa administración, señor Rueda, en ninguna delas excluen, digamos que, o núcleo central do estado de benestar. É dicir, que vostedes din, sí, calidade nos servicios públicos e transparencia, pero quitamos de aquí, por suposto, a xustiza, quitamos de aquí o ensino e quitamos de aquí a sanidade. Bueno, señor Rueda, convendrá conmigo que isto é unha tomadura de pelo sin rigor e sin querer faltar ao respeto por non poñer calificativos máis groseros, señor Rueda. Insisto, non hai ningún exemplo de todas as normas que se teñen aprobado que incorporan no seu texto semellante atrocidade. É dicir, un poquito de calidade na xestión pública, pero pouquinho, porque no central eliminámolo. Eso sí, supoño que houve un lapsus e non din nada de a lei de dependencia. Por tanto, entendo, pola pasiva, que van a permitir que os cidadáns e as cidadas podan exercer os seus dereitos instando a unha boa calidade na xestión pública, pois cando estean reivindicando as prestacións que les están a negar, insisto, na lei de dependencia. Digo inaudito, de tal xeito que entendo xa que, por suposto, esa pretensión que levan pois, os sindicatos, que levan todas as asociacións en defensa da sanidade pública, que leva a oposición instando a coñecer cales son as listas de espera do noso país, pois é evidente que non vai ser posible, porque xa nos están a decir que esa materia non entra. Un poquito nada máis de calidade na administración pública e, por suposto, un poquito de transparencia nos sectores fundamentais, por suposto, nada de isto. Por tanto, esta norma non incorpora novas formas de democracia participativa, non incorpora transparencia, non hai ningún mecanismo para ello. Exclúe o núcleo central do estado fallido de benestar xa no noso país. Non incorpora fórmulas de goberno aberto, señor Rueda. Na verdade, é unha norma que nace morta, se me permite a expresión. E non solamente nace morta, senón que mesmo nos objetivos que se fixan na exposición de motivos en algúns deficientes
principios que esbozan na norma, home, tampouco son creíbles, señor Rueda, porque, mire, falan efectivamente de que pretende con esta norma a plena modernización da administración pública. Isto é unha ironía, señor Rueda. Eu podo falarlle da xustiza. Non lle vou dar máis a matraca, pero, mire, plan senda da administración de xustiza no que íbamos a conseguir o expediente electrónico con unha inxente cantidad de recursos públicos que avaliamos na Comisión Primeira nestes días pasado, expediente electrónico en Galicia, ni se lle ve, ni se lle espera. Xa vi que nos planes para o seguinte vai iso. Pero miren, pasaron xa un feixe de anos. Nada de nada. Modernización da administración pública, nada de nada. Pero non somente iso, que nos están a falar nesta norma de proximidade á cidadanía. Señor Rueda, vostede sabe como a mí, todas as normas que está aprobando o Partido Popular dende a modificación da Lei de Bases de Réxime Local non solamente fornecen o principio de proximidade na xestión pública, senón que fan todo o contrario. Cárganse as competencias que tiñan a toda agora os concellos, as administracións máis próximas ao cidadán, a cidadá, e reforzan a esas, as competencias deses entes caducos, caciquís e decimonónicos, como son as deputacións provinciais. Pero non solamente eso, e que nas normas, por exemplo, na pretensión da reforma de justicia coa implantación dos tribunais de instancia, na fórmula que fai o Partido Popular, aínda que seña en Madrid, nos vai a traer aquí consecuencias, señor Rueda, é exactamente todo o contrario, é anonxar a administración de justicia dos galegos e das galegas. Pero non solamente eso, señor Rueda, é unha norma que no que atinxe, non? As formulacións que vostede decía, xa se dixo, decir, non, vostedes centran o articulado da norma en regulamentar aspectos que non teñen nada que ver cos objetivos que propoñen. Digo claramente, en digna norma, como teñen que ser os pliegos de contratación nunha parte determinada, señor Rueda, pero que o problema non é o pliego de contratación. O pliego de contratación de condicións pode ser o mellor do mundo. O problema é que non hai inspección sobre os servicios públicos que se están a prestar no día de hoxe de maneira, como din vostedes, indirecta, é dicir, privatizada. Esa é a problemática. É que a problemática que se executan obras, estradas, por importes elevadísimos, consumas económicas millonarias, e non se inspecciona pola parte pública si realmente o que se contratou se está executando. Ese é o problema, non un problema de redacción de pliegos de contratación ni de condición, é un problema de personal público que este contratando e inspeccionando as obras e os servicios que estamos a prestar. Tamén sorprende, non? Na proposta que se fai, efectivamente, para o que sirve a norma é para xestionar, digamos que para regular isto que din vostedes, a xestión indirecta dos servicios, señor Rueda. Isto é o que están, no que ocupan o articulado da norma. Nos están dicindo claramente que a aposta o Partido Popular a partir de agora vai ser privatizar servicios. Bueno, é o que di a norma, señor Rueda. E ademais non somente iso, que vostede, bueno, adica. Eu falo do título da norma, que en principio tenía que centrar a súa actuación como as normas mesmo de outras autonomías gobernadas polo Partido Popular na transparencia, no goberno, no goberno aberto, un montón de cousas, e vostedes adican isto a falar da xestión indirecta. Incorporan elementos na propia norma que, por certo, uns xa están incorporados na Lei 30/92, non aportan nada, pero despois, por exemplo, nas cuestións importantes como son, e aquí sí que tamén nos diferenciamos coa redacción de outros lugares, nas queixas e suxestións da cidadanía, en prácticamente todas as normas establecen un plazo de 15 días para dar unha satisfacción por parte da administración pública. Vostedes aquí, casualmente, nesta norma din que este aspecto vai ser regulado, vai ser desenvolto, xa remato, señora Presidente, por parte dun regulamento, porque están aviando ese control. E despois, respecto dos órganos que crean de avaliación, din expresamente nos preceptos que van a ser avaliados polo departamento que presta o servicio ou pola consellería competente, cando debe ser un órgano neutro o que fiscaliza a xestión que se está a facer. E finalmente, no que atinxe a transparencia, señora Presidenta, remato, aparte de non creernos nada do que están a dicir, insisto, para exemplo, o da Radio Televisión Pública,
de Galicia, o que queremos é que fagan como noutras autonomías, que sean transparentes en todos os contratos que asinen, en todas as concesións, en todas as subvencións, en absolutamente todo. Insisto, en que señamos realmente cristalinos para a ciudadanía que, insisto, neste día, si nos non somos capaces de saber o que gañan os membros da Radio Televisión Pública de Galicia, supoño que é absolutamente obsceno para que non se nos poda facilitar, pois imagínese un cidadán, unha cidadá que ten unha posición absolutamente feble en relación coa administración pública. Moitas gracias.